A área sanitaria Santiago Barbanza veu incrementada a súa capacidade na atención sanitaria á pandemia provocada polo coronavirus. O Servizo de Microbioloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago foi o primeiro galego en recibir os 8 elementos da estación robótica de última xeración con capacidade para procesar 2.400 mostras ao día, o que permitirá diagnosticar a un maior volume de poboación con posible afectación por COVID-19, dun xeito rápido, eficaz e fiable. Ademais da automatización dos protocolos habituais, engádese unha nova función, coa realización de pools de mostras, o que aumenta a potencia da capacidade de diagnose 10 veces máis do habitual. O Servizo de Microbioloxía do CHUS, conxuntamente co Hospital San Cecilio de Granada, coordinou tamén un estudo de ámbito nacional para avaliar a posibilidade de utilizar pools de diagnóstico da infección COVID-19 na poboación xeral asintomática con baixa prevalencia.